Sober pecharon esta semana o acordo sobre as obras que van a cometer coas axudas do canon hidroeléctrico. Este é o primeiro asunto que abordaremos esta semana, pero hai outros que vemos no sumario e comezamos. 300 asociacións de veciños beneficiaránse dos 4 millóns de euros do Plan de Comunidades Veciñais do 2009. A Escola de Enxeñería Civil sairá a licitación a principios de ano. Falamos co autor do proxecto. A Deputación de Lugo apoia a promoción do Camiño de Inverno o seu paso pola provincia. O presidente da Asociación de Hostaleiros da provincia dá resposta aos plantexamentos de empresarios do sector. Coñeceremos como evolucionou unha empresa familiar fundada nos anos 50 coa axuda da Internet. Kilómetro Cero a Compostela leva a directores de medios de comunicación galegos polo camiño primitivo. A Deputación de Lugo pechou en tan só un mes as obras do canon hidroeléctrico na metade dos concellos afectados pola construción dos oncoros e que corresponden ás anualidades 2008 e 2009. Esta semana acordáronse as obras dos concellos de Monforte e Sober nas que se investirán un total de 700.000 euros. O organismo provincial investirá en dous anos máis de 4 millóns de euros nos 15 municipios que non contan con sentenza xudicial. Os veciños de Monforte poderán disfrutar dun paseo fluvial iluminado grazas ao pago da débeda do canon. O plan de obras consensuado entre Deputación e Concello inclúe esta actuación demandada polos habitantes da cidade. Hai que telo iluminada máis que unha pasarela por aí moi bonita. Ademais, reorganizarase a estrada Otero Pedrallo, unha vía que presenta problemas tanto para peóns como para vehículos. Home, son albañilas, a cera non está moi ben. Esta estaba bastante abandonada, a mesma cera está toda... As obras foron fixadas na visita que fixo o presidente da Deputación ao Concello esta mesma semana. O alcalde valorou que o organismo provincial salde esta débeda sen que estea obrigado por sentenza. E o feito de que, de unha maneira evidentemente legal, pero voluntaria por parte da Deputación, se nos vai a conceder agora esta aportación, que nos anualidades 2008-2009 abarca un total de 155.000 euros, pois é moi positivo. Polo que se refira a Sober, o plan de obras acordado entre Deputación e Concello centrarase na zona rural. Onde xa se están a beneficiar das obras do canon é en Chantada. É o caso dos veciños de Fondoreses, onde se canalizou a auga que asolagaba a localidade cada vez que había fortes chuvias. Recolleron a auga da calle e foron a quitar a la de arriba e fixaron facer unha tajea que viña desde o monte toda por aí que vai. Aquí, cando chovía, isto... Este era un río. A auga chegaba a entrar nas casas. A ver, a auga viña por aquí abaixo, claro, viña desa calle toda, é da carretera, deixaba por aquí. E metíasenos, claro, na portada, metíasenos aquí. Grazas a estas obras, o problema quedou resolto, tal e como comprobaron os veciños que as chuvias caídas a semana pasada. Fixaron estas rejillas, se fixaron moitas, e eses, como lle chaman, eses pozos... É todo moi ben, agora non lle vai a auga a fulanos. Esta é unha das obras consensuadas entre a Deputación e o Concello incluídas no plan de 2008, que ascende a 1.600.000 euros. Tamén o son as de melloras das pistas rurais, como a esta na parroquia de Vigo, que antes estaban cheas de fochancas e presentan agora este aspecto. Bueno, pues as condicións estaban un pouco precarias, porque por aquí utilizase bastante, pasan bastantes vehículos pesados, como tractores, camións, entonces o uso entre, pues, estaba bastante mal, pero... Últimamente coas obras quedou bastante ben, estamos bastante contentos. Pois estaba moi deteriorada, había espacio, había trozos que non había por donde esquivalos. E bueno, en principio de momento, mellorou. O plan de obras elaborouse atendendo as demandas dos veciños que reclamaban, entre outras cuestións, unha mellora nas comunicacións locais. Moi contentos. Todo o que sea mellorar, pois é ben para todos. Arreglaron varias pistas por aí, esta que vai a Paderne, aí arriba outra, e esa que ven tamén de Chantada tamén. En total, Chantada recibirá en tres anos preto de 5 millóns de euros para investimentos en obra pública, co que se salda unha débeda que arrastraba a Deputación co Concello Chantadino desde hai 18 anos.
As asociacións de veciños da provincia contarán cunha nova partida de axudas para obras nas parroquias que non poderían realizar por se mesmos. Son cerca de 4 millóns de euros que recolle o Plan de Comunidades Veciñais do 2009. O número de colectivos interesados nestas subvencións aumenta cada ano. Nos estivemos cos veciños dunha das parroquias nas que se executaron obras con cargo ao plan do ano pasado. Un terreo abandonado a silvas e aos toxos convertiuse nun área de recreo en Vilar de Remonde, no municipio de Palas de Rei. Os veciños das aldeas de Vaqueriza, Remonde e Vilar xuntáronse este mércores no lugar para recibir a obra. Había un toxal por aquí que logo non se daba andado, nin moito menos deso, silvas e toxos e atrapalladas desas. Entón, agora, puñeron o ben, polo menos, parece que dá gusto acercarse aquí. Sí, por certo, agora está a dá gusto. Agora pode ter unha festa cando se queira. A Asociación Alagoa promoveu o acondicionamento da finca coa axuda de 12.000 euros do Plan de Comunidades Veciñais do ano pasado. O colectivo pertence unha treintena de veciños das aldeas de Vilar, Vaqueriza e Remonde. Esta é beneficio para todos, para os veciños do Vilar e máis para o Remonde. Outra vez farase no Vilar, isto é a asociación, estamos todos unidos. De cara a subvencións para o 2009, os veciños xa pensan noutras actuacións necesarias para a parroquia de Remonde. Aquí temos unha traída de auga, se hai no Vilar outra, pois son escasas e secan. Os estudantes de Obras Públicas e Topografía do campus de Lugo deixarán de compartir instalacións cos alumnos da Escola Superior Politécnica. As obras do novo edificio se irán a licitación a comezos do vindeiro ano. O presuposto inicial ascende a 4 millóns de euros que financiarán o 50% a Universidade de Santiago e a Deputación de Lugo, que tamén cedeu a parcela. O edificio que albergará a Escola de Enseñería Civil do campus de Lugo terá unha superficie duns 4.000 metros cadrados. O solar no que vai ser construído é alargado e conta cunha pendente que principia na rúa Pablo Iglesias. Eso, desde o primer momento, casi nos condicionou para plantear un edificio moi alargado a lo largo de la calle Benigno Leo, que además se fuera adaptando a la pendiente del terreno, que nos permitiera acceder por diferentes puntos al edificio a cota de calle, ¿no? Ademais da forma da parcela, as actividades que se van desenvolver foron decisivas para definir o edificio. Os autores do proxecto, o arquitecto lucense Marcos Parga e Idoia Otegui, decidiron dividir o centro en tres zonas. Nelas distribuiránse seminarios, aulas, despachos e instalacións técnicas. E ademais esas plantas nos van a permitir, al ser independientes, deslizarse unas sobre outras, permitindo que podamos crear ou conseguir un edificio que responde ao entorno, de maneira que, nas zonas, por exemplo, nas fachadas máis soleadas, crear sombras nas plantas baixas, intentar evitar a incidencia directa do sol nas aulas. Achegar un novo concepto de arquitectura é unha das finalidades que persiguen os redactores do proxecto da Escola Universitaria. Todos sabemos que un edificio destas características, ao longo da vida útil, requiere moitas veces de cambios en o que é a distribución interior. Entón, nosotros o que hemos conseguido é unha especie de módulo que se repite en cada unha das plantas que nos permite tener espacios de diferentes tamaños que poden variar ao longo do tempo. O novo edificio acollerá as titulacións de Enseñería Técnica en Obras Públicas e Enseñería Técnica en Topografía. Ambas as dúas titulacións impártense na actualidade na Escola Politécnica Superior de Lugo.